Ben, bo día a todos e a todas. Xa fai máis de 2 anos que Alfonso Rueda obtivo a confianza de todos os galegos e galegas para liderar o goberno autonómico. Quedou claro que a cidadanía quere gobernos estables como o do Partido Popular de Galicia, ao que lle deron a súa confianza porque somos a única formación que pode devolver con feitos, estabilidade e xestión o apoio que recibimos nas urnas. E iso estamos facendo co presidente Alfonso Rueda ao fronte, gobernando para todos os galegos e galegas, con responsabilidade e facendo realidade os compromisos que levábamos no programa electoral. Os galegos queren seriedade, traballo, rigor e tranquilidade e, sobre todo, boa política na que poidan confiar. E iso é o que facemos dende o Partido Popular de Galicia, devolver o seu apoio con feitos e con promesas cumpridas. Vémolo en numerosos eidos. No 2024 anunciáronse compromisos que hoxe parte deles xa son unha realidade en educación, en vivenda, en política social, en sanidade, no rural, en moitos ámbitos que preocupan aos veciños e as veciñas que nós temos a obriga de traballar para tentar mellorar a calidade de vida de todos eles. E todo isto das medidas executadas e as postas en marcha desde que a cidadanía nos otorgou a súa confianza en febreiro de 2024, falaremos o próximo sábado no acto Galicia Goberna. Este sábado, dende o Partido Popular de Galicia, organizamos un acto en Vigo para facer balance dos 2 primeiros anos de goberno nesta legislatura, co presidente Alfonso Rueda ao fronte. Un acto para amosar que somos un partido que cumpre, un partido con palabra e un partido unido. Organizamos unha gran xuntanza na que participarán, ademais do presidente Rueda, os conselleiros e conselleiras que tamén foron candidatos e asumiron o compromiso dun programa electoral con medidas ambiciosas, pero tamén realistas e que poñen o foco nas persoas. Un acto no que cada conselleiro e conselleira falará do seu traballo nestes 2 anos, dando conta do grao de cumprimento destes compromisos. Será aí cando se vexa que o Partido Popular de Galicia cumpre ca veciñanza e cumpre ca nosa terra. Por algo somos o partido que máis se parece a Galicia. E se falamos de compromisos e de cumprimentos do presidente Alfonso Rueda, podemos poñer numerosos exemplos, dende as medidas no eido educativo, social ou sanitario, ata aquelas que se centran nun dos principais problemas que preocupan hoxe en día a cidadanía, que é o acceso á vivenda. É un dos eixos políticos prioritarios do Executivo galego encabezado polo presidente Rueda. Presentouse ás eleccións de 2024 cun compromiso electoral que era poñer 4.000 vivendas públicas no mercado. E 2 anos despois xa están en marcha. Por tanto, era un obxectivo prudente pero realista. E isto leva a que agora o obxectivo sea duplicar esas 4.000 ata 8.000 e deste xeito seguir impulsando o parque público galego. Cabe salientar tamén que o Goberno galego aprobou a Estratexia do Impulso da Vivenda Protexida, un conxunto de medidas para facilitar a construción de máis vivenda protexida e que máis persoas accedan á mesma. Así, coa Estratexia da Xunta, aumentan os prezos máximos de venda destas vivendas segundo a zona e o réxime, máis contidos en áreas de maior demanda. Tamén se convocará en breve un novo paquete de axudas á construción de ata 42.500 euros por vivenda protexida. A pesar do que di a oposición, o Goberno galego está construindo vivenda. Estánse iniciando proxectos e estáse traballando con responsabilidade e con rigor. Levamos 2 anos de goberno dende as eleccións e a Xunta demostra que quere ir incluso máis alá do comprometido. O compromiso do presidente Rueda co acceso á vivenda é real e tamén o vimos no debate do Estado de Autonomía, donde se puso no centro a clase media. Hai un grupo de familias que nunca poden acceder ás axudas públicas porque ou non teñen unha renda o suficientemente baixa para acceder a elas
ou tampouco teñen unha renda o suficientemente alta para poder acceder a unha vivenda cos precios de mercado actuais. E por iso, esa clase media que queda desamparada de políticas públicas e que son, como xa dixen, o motor que sostén o país, poderá acceder xa á vivenda pública. Modifícase o límite máximo de ingresos, pasando nunha familia, por exemplo, de 3 membros, de 2.250 euros mensuais aos 3.530 euros e para familias numerosas dos 2.570 aos 4.154 euros. Aumentan tamén os limiares para a vivenda de protección autonómica, favorecendo a unha parella cun fillo o acceso a unha vivenda en réximen especial. Cun limiar que ascende agora aos 3.971 euros e a unha vivenda en réxime xeral cuns ingresos de ata 4.850. Pois ben, fronte ao compromiso do Goberno galego e o traballo que realiza dende as súas competencias, temos a un Goberno central que non asume a gravidade do asunto e que ao longo destes 8 anos só fixo facer da vivenda un artículo de luxo. O único que lograron foi bloquear o plan de vivenda do Partido Popular. Un plan que se presentou no Congreso e que non saiu adiante por mor desa maioría de bloqueo, que non é unha maioría parlamentaria, unha maioría de bloqueo que está a facer que os españois paguen máis e vivan peor. E o goberno de Pedro Sánchez é o goberno do bloqueo e que bota atrás políticas útiles como son as do Partido Popular. Miren, a iniciativa do Partido Popular está pensada para as familias, para os mozos que queren emanciparse, para os propietarios que precisan seguridade e protección. A legislación intervencionista do Goberno de España disparou o prezo da vivenda a unha marca histórica, máis do 65% para a compra de vivenda nova e máis dun 51% para o aluguer. E iso é o que consegue o goberno de Pedro Sánchez, eses socialistas que teñen o respaldo do Bloque Nacionalista Galego, demostrando ambas formacións políticas que o último que lles preocupa son as persoas. E, por tanto, deben explicar á xente por que non queren unha lei de vivenda que facilite que haxa máis vivenda no mercado. Mentres, dende o Partido Popular e dende Galicia, seguiremos traballando polo que de verdade importa, que é mellorar a vida da cidadanía, con políticas útiles como as do presidente Alfonso Rueda e o seu equipo, un equipo que pasa o Ecuador dos 2 anos de goberno cun elevado grado de cumplimento das medidas do programa electoral do ano 2024. E diso daremos conta no acto que faremos en Vigo este sábado. Nada máis, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición.